todas as civilizacións tuveron o seu arte, e a arte era fundamental na evolución da cultura do home. A historia da arte é un espello da historia da humanidade. Os cambios de ideas e a forma de ver o mundo e de querer cambiálo están na historia da arte. Na historia da arte e na historia universal tal, non se pode decir eso que o importante era o diñeiro, o importante era a arte, o importante era a arte. En Galicia pintouse desde a prehistoria, pero Galicia e as súas xentes empezaron a ser pintadas hai apenas 150 anos. Na segunda metade do 19, Rosalía, Pondal, Curros e Manuel Murguía protagonizaron o rexurdimento da identidade cultural galega. Isto foi decisivo para que primeiro na literatura e despois nas demais artes se empezase a construir unha imaxe propia de Galicia. Galicia no tuvo una gran tradición pictórica, no sabemos por qué. Hay un texto de doña Emilia Pardo Bazán que dice que en Galicia no hubo pintura, es de finales del siglo XIX, pero ahí aparecen ya un grupo que empieza pintando ya el paisaje y tipos populares gallegos. Ese é un proceso que se produce vencellado ao regionalismo nos últimos 20 anos do século XIX. Aqueles pintores, conforme aos gustos da burguesía, idealizaban unha Galicia popular, tópica, costumista e colorista. Soutomaior é quen mellor pinta esa Galicia que el descobre na súa memoria. Aunque nacido en Galicia, no conocí mi tierra hasta terminar mi pensión en Roma. Entonces tuve la sorpresa de encontrarme en el pueblo donde vi la luz. Al despertar mis leves recuerdos de la niñez lo vi todo y pude apreciar sin prejuicios las bellezas no solo de la exuberante naturaleza, sino del carácter de la raza. Bueno, la pintura de Sotomayor es la pintura de un gallego que vive en Madrid y que ve Galicia a gran distancia. Es una pintura folclorista que pinta las costumbres, una Galicia ideal, sin meterse en las profundidades de lo que está ocurriendo realmente en la tierra. Que o regionalismo quere dar unha visión idílica, horaciana, feliz, de unha Galicia que non se corresponde ca realidade do momento sociopolítico, que é unha Galicia que sufre, unha Galicia atrasada, rural. Naquela Galicia de finais do século XIX e principios do XX seguen presentes todas as lacras do antigo réxime. Hexemonía agrícola, pouca industria, foros, caciques, emigración. Verdadeiramente a idea da conciencia social e artística da arte galega non tuvo sorte. Os primeiros pintores galegos que empezaron a plasmar unha certa preocupación social nos seus cadros foron Ovidio Murguía e Parada Justel, membros da chamada xeración doente. Cunha mirada máis comprometida, buscaban tamén modernizar a linguaxe da pintura. As Irmandades da Fala en 1916, ademais de defender a lingua e a identidade de Galicia como nación, proclamaron a soberanía estética da nación galega. Hasta luego, en 1919, publicó una conferencia que ya ha dado en varios sitios, que es Arte de Galeguismo. Y ya
quiere definir lo que debe de ser la pintura, las directrices ideológicas y estéticas de nuestro arte, ¿no? Hai que decir que hasta a recuperación do movimento nacionalista galego, a pintura de Galicia non teña importancia ninguna, era de Santos, de incluso Puga, que era o pintor acima que tiña máis importancia, non tiña unha conciencia con Galicia. Hai unha pregunta que se lle fai a Castelao unha vez, que se lle dice: señor Castelao, vostede fai uns personaxes que sufren, dramáticos, en tanto que Sotomayor fai uns personaxes máis alegres. E Castelao responde, dá unha resposta perfecta, é que eu non teño vocación de estupefacente. Principales que iniciaron a cousa son Castelao e Fernández Mazas, verdadeiramente, que empezaron facendo cousas críticas, humorísticas do home galego, das dificultades que tiñan, da fama que pasaban, do engaño que sufriron, da burguesía, tal, isto. Castelao quere que a idea entre polos ollos, para iso busca captar a esencia psicolóxica dos homes e mulleres de Galicia. A partir da comprensión intelectual, política e afectiva da realidade, Castelao denuncia ca súa arte as traxedias cotiáns dos máis desfavorecidos. Esta frase a cita nunha conferencia o día de Santiago Apóstol, o día de Galicia, de 1930, nunha conferencia no García Barbón. O porvir da arte galega está en crear nós mesmos a nosa linguaxe. Él dicía que había que pintar en galego, ¿no? Entón, esa expresión é unha expresión tamén aberta a un mundo de suxestións e a un mundo de formas como que están por aí, ¿no? Que está o coeficiente de unidade, a orografía da paisaxe, eses contornos, ese cromatismo. A partir de 1925, os pintores galegos máis inquedos e comprometidos ca realidade social galega conforman a vanguarda histórica da nosa pintura. Pasaron á historia como os novos. Saben que el arte puede ser un arma social, no a la manera de Castelao, que digamos difundía todos los días una viñeta en el periódico con un pie escrito. El arte, la pintura, que es considerada la reina de todas las artes, no lleva pie escrito, pero de alguna manera tiene que expresar esta nueva realidad, este nuevo contacto y este nuevo entendimiento de un país que, por otro lado, políticamente se está gestando. Os novos máis destacados son Maside, Colmeiro, Souto, Torres, Laxeiro e Seoane. Eles tratan de crear unha linguaxe que se identifique con Galicia, fundindo esa tradición, pero con unha idea de vanguarda que se ligue ao mundo. Un elemento fundamental na creación da vanguarda galega foron as bolsas de estudos da Deputación de Pontevedra a partir de 1925. 1925 significa, con a creación desas becas na Diputación de Pontevedra na época de la Sota, que se posibilita que os artistas galegos poidan poñer en contacto as ideas tradicionales coa vanguarda que se está facendo en París, Madrid, Barcelona e Múnich. Son pintores que coñecen os momentos artísticos europeos, que viaxan, que teñen unha formación en certo sentido cosmopolita, pero que van a aplicar este discurso, digamos, de modernizador a Galicia. Desde o respeto ao pasado, os novos crearon unha linguaxe vinculada ás vanguardas europeas e á escultura popular galega. O referente vai ser a arte medieval, fundamentalmente a arte románica, o chamada estética do granito, é dicir, esas formas rugosas, esquemáticas, redondeadas, e por outro lado tamén as formas populares en xeral da tradición.
A estética do granito, con ese estatismo intemporalizado que rinde unha especie de culto a Deus Anai e ao románico, é unha versión de como se pode simbolizar unha identidade plástica galega na concreción de formas que creo que son únicas e que si delatan o que é Galicia como memoria, pero tamén unha mirada ao mundo en canto que é un linguaxe universal. Esa campesina de 1930 que pinta a Maside, a muller sentada, que es, digamos, un poco el icono de la nueva pintura, ¿no? Esa mujer con esas manos enormes, acostumbrada a trabajar la tierra, pero, y digamos, sin ningún elemento decorativo, es el puro volumen, esas formas rotundas que parecen más talladas que pintadas. De alguna maneira, esa muller acaba representando a propia esencia da identidade, non do país. É dicir, unha muller que, de ser unha muller labrega concreta, acaba converténdose nun arquetipo, nunha figura que representa a un colectivo, non? De maneira ideolóxica, diríamos, non? Os novos foron ás feiras en busca do natural e da autenticidade. Considerábanse nórdicos e inspiráronse no expresionismo alemán para facer expresionismo social ou realismo crítico. Carlos Maside foi quen sentou as bases da nova linguaxe pictórica galega. Maside era un intelectual. Era un home preocupado non só pola pintura, senón que tiña moitas relacións no Santiago da súa época con unha figura moi importante que é Xoán Vicente Viqueira, que é un pensador tamén formado en Alemania ao lado de Husserl e de Bergson. Yo creo que Maside es una figura capital porque sin él no se entendería seguramente lo del resto. Está Colmeiro, que realmente es un pintor al que le cuesta más pintar. Na pintura ponía a miña vida e mirando ben a miña pintura ves a miña vida. Ten unha preocupación de carácter social moi marcada. É dicir, eses labregos acaban sendo pues, case arquetipos do povo traballador, máis que puramente só arquetipos do país. Colmeiro é un home do acougo, da calma, da mansedume. Ten unha base na paisaxe, nos seus vales do Deza. E dice, a xente tranquila, pero noble, humilde e rexa, como foi tamén a súa ideoloxía. Colmeiro é un comunista convencido. O mundo de Laxeiro está cheo de máscaras e de ironía. A súa obra entra de cheo dentro da estética do granito. Laxeiro é un pintor de grandes bacanales, é un gran retratista, é un pintor dunha Galicia profunda. Un pintor, digamos, vinculado a unha tradición esperpéntica, crítica. Eu nunca tuve suspiros por ningún amor, pero si mal pola pintura túvenos. Estar pintando e estar... como se non pudera facer xa máis nada que como se morrera. E nunca me pasou con unha muller, eso. Que dice que se inspira nas pedras e nas montañas de Lalín, por suposto no románico, non? Pero tamén unha intuición que é o expresionismo en unha dramaturgia que son esas deformacións que coinciden co gran expresionismo centroeuropeo, particularmente co alemán e co belga. Laxeiro é un ácrata, é un anarquista, non?
Eles tiñen interiorizado que realmente hai que pintar o país, hai que sentir o país, hai que dicir as verdades estéticas deste país, pero se pode dicir tamén en clave de modernidade. Non hai que renunciar aos pasos que se dan cara ao futuro. Souto es el gran pintor, el que tiene el mejor oficio, sin duda, de todos ellos, pero es un pintor muy variopinto. Es un pintor que vive en Madrid, que pinta todo tipo de temas y que establece contacto a través de Lugo, de Pimentel y de Dieste con el resto de los artistas gallegos. Y entonces empieza a hacer temas gallegos y buscando esa misma esencialización que el resto de los artistas, ¿no? Souto, por outro lado, combina múltiples influencias. Hai, obviamente, influencias nel da pintura xermana, da pintura francesa. El estivo en Francia e en Italia. Da pintura italiana de maneira moi marcada, da metafísica, por exemplo, podese percibir perfectamente na súa obra dos anos 30. Outro representante dos novos é Manuel Torres. El leva a linguaxe esculturizada do granito aos temas mariñeiros. Ese buzo que non ten home dentro, non? Que é como un maniquín, como unha figura inquietante, típica da arte europea dos anos 20 e 30, aparece perfectamente representado na obra de Torres. Luís Seoane foi seguramente quen mellor comprendeu que Galicia debía estar nos movementos artísticos internacionais. Con Luís Seoane, que tiña unha gran conciencia recuperadora da conciencia histórica da pintura galega, claro. Es un poco la acción, el engranaje de todo ese mundo que se reúne en las tertulias de los cafés, en Vigo, en Pontevedra, en Santiago, y que intercambian conocimientos y que intercambian aportaciones y que se ponen al día de todo lo que está ocurriendo, ¿no? O pintor que desenvolve desde o punto de vista estético unha evolución máis marcada desde as correntes dos novos e máis modernizadora desde o punto de vista estético, non máis influído polas correntes internacionais. Seoane retorna a Galicia a principios dos anos 60 e funda con Isaac Díaz Pardo o Laboratorio de Formas para recrear unha estética xenuinamente galega. Eu sei moitas cousas de arte debidas a Luís Seoane, porque ele xa tiña unha idea, cando eu chego a América, ele tiña unha idea magnífica de arte no mundo, non solamente en Galicia, claro. Creador e gran dinamizador cultural que foi gran activista, que foi Luís Seoane, que é un exemplo de síntese entre teoría e praxe, entre paixón revolucionaria, paixón creativa e análise e capacidade de racionalizar os procesos, non? Este factor de evolución e de construcción dunha pintura
de carácter nacional, no caso dos novos, aséntase no período republicano, e é un momento, ademais, onde hai unha enorme creatividade. Coetáneos dos novos son os surrealistas galegos Maruja Mallo, Eugenio Granel ou Urbano Lugrís. Pero a súa relación con Galicia é tanxencial. O seu posicionamento estético e ideolóxico nada ten que ver ca pintura que se defendía desde os postulados do nacionalismo. O surrealismo como tal movimento non existe en Galicia como unha corrente organizada en absoluto, non? É un traballo máis internacionalista, unha linguaxe máis universal, porque está libre destas ataduras. En todo caso, a ascripción de algúns autores ao surrealismo é máis que por afinidade con algúns elementos de carácter temático ou formal que propiamente con unha ascripción de grupo. A obra de Lugrís parte fundamentalmente dun tipo de estética que eu vinculo máis ben ao que se chama o realismo máxico de preguerra. Maruja Mallo reside en Madrid, vincúlase rapidamente ca xeración do 27 e afiánzase ca exposición de París de 1932, onde é ensalzada por André Breton. Maruja Mallo, bueno, estaba a su mundo, que tampoco tenía mucho que ver con lo de aquí, pero sin embargo hace un cartel de anuncio de Lugo, que es un collage muy divertido, desde aviones a San Rosendo y cosas postales y cosas diferentes de las murallas, es decir, vistas diferentes de Lugo, que está en un anuario de Lugo y que está trabajando para aquí, ¿no? No caso de Maruja Mallo é un artista con un compromiso desde o punto de vista social en etapas da súa obra moi marcado, é dicir, fundamentalmente nos anos 30 e no comezo do exilio. Non se pode decir que teña unha actitude vinculada puramente á arte pola arte. Granel coñece a André Breton na República Dominicana e incorpórase ao surrealismo, participa das exposicións do grupo surrealista e é realmente o surrealista galego orgánicamente vinculado ao movimento e que, ademais, desenvolveu toda a súa obra dentro desta corrente estética. Desde os anos 20 edítase na Coruña a revista Alfar. Tiña un carácter cosmopolita e nela colaboran dous pintores, Luis Guici e Francisco Miguel. Móvense nunhas coordenadas modernizadoras desde o punto de vista estético, pero distintas ás dos novos. A Guerra Civil supuxo a destrución do espazo artístico galego e do tecido cultural creado na preguerra e os nosos pintores foron vítimas directas da represión. A Guerra Civil foi un corte radical para todos. A maioría se exilian, ou algunos se mueren, se los matan, a Francisco de Miguel lo matan. Otros, digamos, que quedan en una auténtica marginación, en un silencio y en un apartamiento de lo que es la vida pública, ¿no? Como Baside, por ejemplo. Outros moitos van seguir o camiño do exilio, é o caso de Colmeiro, de Souto, de Xoane, de Maruja Mallo, e outros van vivir un exilio interior duro, moi duro, con unha durante moito tempo case nula proxección. É o caso de Carlos Maside, o caso de Manuel Torres, por exemplo, ¿no? E mesmo o caso de Laxeiro, que logo tamén vai seguir o camiño da emigración, exilio e América na seguinte década. Hai un exilio interior que nunca se valorou o suficiente, que é o que sufre o propio Torres e Maside, que viven un ostracismo
bestial, e que incluso con un medo particular siguen pintando, pero ao marxen do mundo e ao marxen de calquer compromiso. Un caso especial na pintura daquela Galicia sumida no medo e no silencio da posguerra foi Isaac Díaz Pardo. O seu pai, o tamén pintor Camilo Díaz Baliño, foi paseado e asesinado no ano 36 cando Isaac tiña 16 anos. Despois de moitas dificultades persoais e dun período de formación en Italia, Isaac retornou a Galicia. De feito, se nos miramos o traballo de Isaac Díaz Pardo e as súas reivindicacións a partir dos anos 40 na posguerra, en definitiva están reivindicando nesa época, Prego do Olivero mismo, están reivindicando unha mirada galega que se vencella directamente á anteguerra. Pero Isaac Díaz Pardo deixou de pintar no ano 49. Non me parecía ben en aquel momento estar vendendo cuadros a unha burguesía descomprometida totalmente ca realidade do país. É a España da autarquía, a España do miserabelismo, da ditadura primeira durísima de Franco. A autarquía leva a unha serie de necesidades onde a pintura é unha anécdota porque o necesario é nutrirse e alimentarse. A estética dominante do franquismo rexeita a modernidade e as vanguardas. A pintura oficial ten en Galicia unha representante de gran calidade que é Julia Minguillón. Creo que se podría comparar como una antítesis la figura de Maruja Mayo y la figura de Julia Minguillón. La figura de Julia Minguillón es políticamente correcta y la de Maruja Mayo está en las antípodas, ¿no?, de lo que era la mujer en la época franquista, por eso se tiene que marchar. As mulleres de Julia Minguillón son novamente a muller maternal, a muller no ámbito doméstico, a muller protectora, é dicir, a concepción tradicional da representación. O franquismo sufría unha ditadura férrea interior, pero cando mandaba ao exterior a artistas, trataba de mandar aos máis radicales, non os que eran importantes aquí. E quenes eran os máis radicales? Os abstratos. Tapies, Manolo Millares, Saura, pero tamén algún gallego, como Mampaso, Molezún ou Lago Rivera. Reimundo Patiño, membro de Brais Pinto, xogaría desde Madrid un papel sobranceiro na modernización do panorama pictórico galego. En los años 60, cuando vienen las influencias de la pintura abstracta, se organiza un debate tremendo. Todo este grupo, que es Brais Pinto, dice que no, que la modernidad está en la pintura abstracta. Reimundo é unha figura clave pola amizade que tiña con Luis Seoane, porque participou en Brais Pinto, participou así mesmo na fundación na clandestinidade da Unión do Pobo Galego, cumpriu un papel de teórico, de gran apaixonado en defensa da arte galega. En Patiño hai unha referencia a Galicia prehistórica e identitaria que liga con unha visión da memoria, pero con unhas formas que enlazan co expresionismo histórico europeo. Pues influenciado por el mundo del cómic, por ejemplo, por esa pintura abigarrada que no deja ningún espacio vacío en el cuadro, ¿no? Es un pintor muy interesante, a mí me parece un pintor muy interesante, y es un pintor, digamos, que creía en que también él estaba haciendo un arte gallego, aunque no se pareciera para nada al arte anterior, ¿no? É unha pintura que aposta pola vanguardia máis amplia, pero que sabe que en calquer momento pode converxer coas formas do país. A gran figura, indudablemente, desa época é Reimundo Patiño. Hai outros artistas que xurden nese momento, tamén xa nos 60, que fan un tipo de pintura que creo que é interesante, como a de Jorge Castillo, fora de Galicia, evidentemente, José Barreiro, Felipe Criado, Facal, Manolo Ruibal, que aparece a finales dos 60,
pinturas desideologizadas que nada teñen que ver con eso, non? A finais dos 60 en Ourense xurde un grupo artístico apadriñado por Vicente Risco que lles chamou os Artistiñas. Intentaron unha modernización da linguaxe homologable ao que sucedía no panorama internacional. Quesada, José Luis de Dios, todo este grupo que de alguna manera también ya viajaron, también traen nuevas ideas y que empiezan a romper ese tremendo páramo que es Galicia, ¿no?, en ese momento. Tiñan unha visión do mundo ao marxen dese compromiso con Galicia, ao final non era necesario, e foi unha mirada esteticista de un alto interés, que logo, a meu entender, non foi a máis porque se estereotipou a nivel lingüístico. O grupo Artistiñas, sí, pero realmente influyen menos do que se esperaba, que o país non estaba tampouco como para grandes influencias directas. Nos 70 consolídase a abstracción e a neofiguración. Son representantes deste movimento Ángel Güete ou Francisco Mantecón. E creo que a crise do petróleo, todas as crises referenciales o maio do 68, levounos a unha pérdida de referentes que eclosiona en torno a 1980. O horizonte cultural dos 80 destacou pola liberdade expresiva e pola multiplicidade de liñas, conceptos e linguaxes. Neste contexto social e cultural naceu Atlántica. Atlántica es un pouco unha vuelta, es un expresionismo que busca otra vez las raíces y que vuelve al genius loci, a la esencia de los lugares, ¿no? Atlántica presentouse en Baiona en agosto de 1980 nunha exposición que amosaba as últimas tendencias das artes plásticas en Galicia. Atlántica naceu nun momento moi especial, no verán do 1980, ven sendo o epicentro, e coincide pois, co cambio, eu penso, cunha mutación política, e o momento, digamos, do cambio. Os seus nomes máis sobranceiros seguen a ser protagonistas do actual panorama pictórico galego. Menchu Lamas, Antón Patiño, Manuel Moldes, Antón Lamazares ou Quintana Martelo. E o que fixo Atlántica foi agromar tendencias radicais de renovación que se existían nos anos 70, no remate dos anos 70, e que de algún xeito estouparon na fervenza nesa gran explosión de creatividade que representou Atlántica, que é unha das manifestacións centrais da cultura galega dos anos 80 do pasado século, non? Desde o propio nome quixeron suliñar a súa vinculación cas raíces da cultura galega e ca tradición renovadora anterior á Guerra Civil para constituírense nun fenómeno aberto á vanguarda e á universalidade. Atlántica o que fixo é recuperar os vanguardistas históricos como elemento nutricio. Os Laxeiro, Colmeiro, Seoane, e a través deles unha identidade e unha memoria que era a tradición galega da arte, dos do Neolítico, a cultura castrexa, pensemos na escultura de Leiro, na pintura de Patiño ou de Lamazares, o románico, o barroco. E aí aparece o elemento nutricio da tradición que se unirá con un internacionalismo que é o frenesí da pintura solta, expresionista, fobista, etc. Eu penso que un dos meirandes éxitos da Atlántica é a aleación que se fixo entre os alicerces da identidade, digamos a memoria, os sinais antropolóxicos e ao tempo as claves da modernidade. Enlazan con lo que es la vanguardia en ese momento. Lo que se está haciendo en Alemania, los nuevos expresionistas alemanes o la posvanguardia italiana. A proposta atlántica o que fai é cubrir un baleiro. Existía na cultura galega unha cultura moi literaria, moi vinculada á palabra, pero con pouco
con pouca raíz, digamos, visual, non? E unha das características da modernidade é precisamente o deseño, as formas, a comunicación visual, non? Hai pouca presencia para a abstracción, se mantén unha figuración moi enérxica, pero moi pouco vinculado ao país. É dicir, que dice, hai unha pintura nova en Galicia, está aquí, somos nós, e aquí a presentamos. Esa é a miña maneira de entender o que foi o movimento atlántico, e de feito a súa incidencia foi menos da que se esperaba. A repercusión da Atlántica é grande no sentido de que prácticamente abrangue ese gran baleiro que hubo dende a xeración anterior, e mesmo estamos falando xa dende a outra beira da fronteira do século, estamos falando dunha irradiación e dunha memoria, duns xestos, dunhas obras, dunhas trayectorias e duns artistas que siguen hoxe en día sendo protagonistas, digamos, da nosa cultura visual, non? Nos 90 o panorama da pintura galega é moi plural, nada marcado por referentes de identidade e movido polos ventos multiculturais e de mestizaxe que dominan os discursos da arte internacional. A pintura xa non é só pintura. Os cadros xa non só hai que miralos de fronte porque teñen volume e incorporan diferentes materiais. Ademais, no ano 90 créase a Facultade de Belas Artes de Pontevedra. Para mí entrar en Belas Artes, digamos, foi... A mí me parece un privilexio o feito de ter 5 anos simplemente para formarte. Galicia nunca contó con una Facultad de Bellas Artes, no hubo coleccionismo aquí, hay una burguesía muy rancia, hubo una burguesía muy rancia hasta hace poco, y era muy difícil, digamos, no había infraestructuras que apoyaran el arte de ninguna manera. A partir de la autonomía se empiezan a crear espacios de exposición como el propio Centro Galego de Arte Contemporánea o la Facultad de Bellas Artes o el Marco de Vigo, es decir, empieza a multiplicarse. Creo que do que máis aprendín foi precisamente desa especie de día a día de estar compartindo con xente e debatindo. Eso crea, eso fai que ti poidas ver dende fora de ti e contrastalo desa maneira é unha verdadeira sorte. Sería ben que o arte que se lle enseñara tuvera un compromiso xa, non? Digo eu, tuvera xa un compromiso para que non fora solamente un arte que non sirve máis que para decorar. A situación da pintura hoxe é unha situación híbrida, tanto internacionalmente como en Galicia, esa condición de hibridación onde todas as disciplinas, a escultura, a fotografía, o vídeo, a instalación, a arte conceptual se misturan dentro do propio concepto de pintura, que é un dos conceptos que quizáis máis se chegou a estirar como se fora un chicle, non? Falar de arte galega hoxe sería unha perda de tempo. Eu nunca falo xa de artistas galegos nos últimos 50 anos, falo de artistas de Galicia, porque artista galego marca unha identidade, como artista andaluz. Os artistas galegos xa non definen hoxe ningún tipo de identidade, nin teñen por que facelo. Evidentemente, eu cando pinto non me plantexo vou pintar o Candán ou vou pintar, pero sí que isto me de conta máis cando me fun fora. Por exemplo, en Inglaterra, cando estiven ali un ano e medio estudiando, me di conta das diferencias culturales precisamente a hora de afrontar a arte. Ese entramado que pode ser creador, difusor, espectador, receptor, a parte máis débil é o creador, é dicir, a grande industria cultural neste momento ten muitísimo poder sobre o traballo de base que facemos os artistas. Falta unha promoción, como faltó siempre, para la pintura que se hace en Galicia, cuando es una pintura tan buena como la que se está haciendo en cualquier otro sitio. Por exemplo, un artista da miña idade máis ou menos vive da clase media. Non nos podemos engañar, e o que está a acontecer agora é precisamente a desaparición desa clase, entón cada vez é máis complicado, digamos,
atopar xente que se poida permitir, digamos, as enerxías e o tempo de disfrutar da arte. Neste momento estamos, nunha época hipercomplexa, onde verdadeiramente a cultura interesa moi pouco, interesa máis a industria cultural. Entón, o beneficio que esa gran industria pode ter. Con o cual, eu creo que está baseada nas regras do comercio. É dicir, perdón, nas regras do comercio e nas reglas do capitalismo. Entón, prácticamente, a opción agora é sair fora e se che digo a verdade, ter un pouco de sorte, porque é moi difícil competir sin os apoios de galerías fortes e cunha estrutura detrás que digamos que faga que todo tire para adiante. Pintar é unha forma de expresión e de comunicación que se converte en arte cando quen pinta sente e expresa un impulso interno que o leva máis aló de calquera técnica e de todo o que poida ser aprendido. En xeral, a arte é unha aventura individual que pode rematar en que o colectivo que o rodea, a sociedade que o rodee, se identifique con esa imaxe que o artista crea e a faga a súa. Unha pintura é como unha tatuaxe chea dunha ferinte autenticidade do que representa ese rastro, ese ronsel, digamos, de sinais que deixa un pobo, non? É un idioma das formas, é outro idioma. O sea, a pintura galega é un idioma parello ao idioma literario, o idioma poético, non?